Ola, que tal? Saúdos a todos e a todas. Un saúdo e benvidos unha semana máis a este espazo, a este Todo está nos libros, a este espazo semanal co que nos obsequian as bibliotecas públicas de Oleiros. Dende as bibliotecas de Oleiros, cada semana, cada venres, aquí en Radio Oleiros, recomendase unha boa lectura para os ointes e as ointes da radio e tamén para todos os usuarios das bibliotecas e todas as usuarios e usuarias das bibliotecas de Oleiros. Hoxe está con nós Mariluz Corral, a bibliotecaria municipal. Mariluz, que tal? Moi bo día. Hola, bons días. Benvida, como sempre. Gracias. Con Mariluz falamos hoxe e Mariluz será encargada de traernos esas recomendacións literarias de cada semana que, como saben os que siguen habitualmente este espazo, pois comezamos sempre pola xente máis cativa, polos máis pequenos e pequenas. Pois sí, o libro que vou recomendar hoxe titúlase Un máis. Os textos son de Olalla González, as ilustracións de Marta Eger e está publicado na editorial Calandraca. Olalla González é unha escritora galega, é diplomada en Maxisterio coa especialidade de Educación Primaria. Ela traballa na editorial Calandraca e é especialista en promoción da lectura. Marta Eger é un ilustrador que naceu en Suíza, pasou a infancia entre Italia, Portugal e España. Estudou deseño en Alemania e comezou a desenvolver a súa profesión como ilustrador en Barcelona. Actualmente vive en Bueu desde hai uns anos e colabora coa editorial Calandraca. Un máis é un álbum ilustrado dirixido aos nenos e nenas máis pequenos que conta a historia dunha familia de coellos na que vai nacer outro coelliño, polo menos. Mamá, estás moi gorda, dillo o pequeno coello. Creo que vas ter un bebé. Pois sí, dentro de pouco seremos máis. Así comeza esta tenra historia que relata a curiosidade e a extrañeza do fillo ante o acontecemento que se aproxima e como colaboran outros animais. O picapau falle un berce, o esquío uns xoguetes, a ovella tece varias pezas de roupa, etc. Pero o coelliño quere saber cando será. Ademais, xa se imagina o que poderán facer. Un máis é un emotivo texto acompañado dunhas simpáticas imaxes que nos lembran as dos nenos. Están en tons azuis, verdes e ocres cando representan as escenas do relato e son monocromáticas cando presentan os soños e desexos do protagonista. É unha fermosa obra que desprende agarimo, solidariedade, tenrura e unha sorpresa final para moitos nenos e nenas. Recomendámola para menores de 6 anos, témola na Biblioteca Rialeda, na de Santa Cruz, na de Mera, na de Dorneda, na de Lorbé e na de Nós, e poden a levar en préstamo para as súas casas. Segurísimo que lle vai a gustar os nenos e nenas máis pequenos. O sea que, por tanto, está en prácticamente todas as bibliotecas. Prácticamente todas, claro. Menos en na de Oleiros, en todas. Poden acudir ali a collela e levala en préstamo. Que, por certo, xa se pode facer de xeito normal, non? Agora sí, xa todas as persoas que queiran poden vir por calquera das bibliotecas municipais, poden mirar xa os libros, tocalos e leválos en préstamo. Non é necesario cita previa. Perfecto. Bueno, logo ao final comentamos algunhas cousas máis da biblioteca. Agora imos coa outra recomendación, a que nos faz para a xente adulta. Pois sí, para mozas e mozos e adultas e adultos, o libro que recomendo é unha novela, titúlase La Trenza, está escrita por Laetitia Colombani e publicada na editorial Salamandra. Laetitia Colombani é unha directora, guionista e actriz francesa. La Trenza é a súa primeira novela e tivo un enorme éxito editorial. Foi obra revelación en Francia no ano 2017, con 500.000 de exemplares vendidos, traducida a máis de 30 idiomas. É unha novela que nos presenta as historias de 3 mulleres nacidas en distintos continentes e cunha situación persoal, cultural e socioeconómica totalmente diferente. Pero a todas as une unhas ansias de superación, de liberdade e de sair ou cambiar a situación na que se atopan.
Smita, unha das protagonistas, é unha intocable da India, unha Dalí. As intocables son persoas consideradas impuras que non se poden relacionar coas demais. Nalgúnas localidades teñen que identificarse levando unha pluma de corvo, noutras camiñando descalzas. Sobrevive recollendo os excrementos das castas superiores. Por este traballo non lle pagan un soldo, senón que lle dan o que queren e cando queren. Restos de comida, roupas, moitas veces a comida tiran ya ao chan e ela tena que recoller, porque non se queren nin acercarse nin tocarlle. Incluso hai algunhas familias que non lle dan nada e teñes que facer igual ese labor tan desagradable, porque se revela as consecuencias son moito peores. Botarían a da aldea, queimarían a choza e incluso poderíanlle pegar. Cortaremos as pernas, dixeronlle a outro intocable cando se revelou, así que ela, pois claro, pois ten medo. Cun cesto de xuncos baleira diariamente os excrementos de 20 casas. Isto xa o facía a súa nai e ela continúao. É un oficio que se transmite de nai a filla durante xeracións. Smita non quere que a súa filla teña que facer iso. Quere que vai á escola, ela nunca foi á escola, e que aprenda a ler e escribir. Só a idea xa enche de ledicia, pero para iso terá que desafiar as normas establecidas. Giulia, é outra protagonista, é unha italiana de Sicilia. A súa familia desde hai casi 100 anos ten en Palermo un taller para facer perrucas e postizos con cabelo natural. Foi montado polo seu bisavó e contan con 10 empregadas. Giulia, cando cumpriu os 16 anos, decidiu deixar o instituto e poñerse a traballar co pai no taller, a pesar de que podería ir á universidade, pois segundo o profesorado era unha rapaza moi capacitada. Son 3 irmás, pero as demais non lles atrae este traballo. Mais seu pai tivo un grave accidente na moto. Está no hospital entre a vida e a morte. Ademais, o taller está nunha difícil situación económica e tamén de que lles falta materia prima, porque agora os sicilianos non gardan o pelo, polo tanto comeza a faltar a materia prima. Sara, a terceira protagonista, é unha ambiciosa abogada en Montreal, en Canadá, que sacrificou a súa vida familiar por destacar na súa carreira. 2 matrimonios fracasados, ten 3 fillos aos que non ve medrar. No seu traballo ten por norma non falar da súa familia, nin dos problemas familiares que ela poida ter. Sabe que está mal visto e así, a dedicarse solo a traballar, non comentar nada da súa situación familiar, conseguiu que a nomearan conselleira e socia do bufete. Cando estivo embarazada só colleu 2 semanas de baixa por maternidade, a pesar de que lle realizaran cesárea. Unha secretaria parece ser que pode falar da crianza dos fillos, pero non está ben visto que o faga unha socia. Pero un día desmáyase na sala do tribunal e teñen que levála ao hospital. Smita, Giulia e Sara non se coñecen, mas teñen moito en común, que é esa loita por sair adiante nas circunstancias máis desfavorables. Estamos ante unha obra curta, só ten 204 páxinas, que se lê moi pronto, con relatos diferenciados e de gran calidade literaria, na que a autora tivo que realizar unha importante labor de investigación, principalmente na historia da India. Cos cambios que ocasiona a vida, haberá unha relación nos camiños destas 3 mulleres, como si se entrelazaran, dai o título da obra, simbolizando a vontade e a forza inquebrantable por sair adiante. Para min, o relato máis impactante, máis diferente, máis original é o de Smita, porque solamente con pensar no que traballaba, pois xa me causa pavor. A verdad que non sabía que había ese oficio. Pero nos 3 casos estamos ante unha narración vibrante e conmovedora. É unha obra que temos nas bibliotecas Rialeda, na de Santa Cruz e na de Mera, que recomendamos a súa lectura e que creo que lles vai gustar. A verdade é que
bueno, solo adianto así que nos fixeches, isto apetece coñecer as historias. Pois son as historias, eso, moi bonitas, e eso, principalmente a da India, que é moi conmovedora, porque, vamos, que unha persoa teña que recoller dun burato os excrementos dunha familia, pois, e leválos nun cesto, vaciálos nun cesto, pois vamos. E tamén esa rebelión, non, contra esa situación, pero bueno, e a loita por hai que ler a obra. Por intentar que eso non se perpetúe na... Xusto. La trenza, dixeses, era o título La trenza de Laetitia Colombani, para mozos, mozas, adultos e adultas, e un máis para os máis pequenos, para menores de 6 anos. Moi ben, pois estas son as recomendacións que nos facía Mariluz, que nos fai Mariluz esta semana. Xa saben, no caso desta última obra, non sei, dixéchenos onde a podíamos atopar? A trenza, sí, en Rialeda, en Santa Cruz e en Mera. Perfecto. Aí non en esas tres. Nesas tres bibliotecas, perfecto. Sí. Bueno, como sempre decimos, si ao mellor non lles suxire moito estas recomendacións que fai Mariluz, seguro que na visita ás bibliotecas van a atopar algo que sí que lles guste, que lles interesa, así que non deixen de visitalas. Sí, ademais decir que están todas abertas neste momento, todo este mes de xullo estarán a maioría delas abertas, solamente pechará a de nós do 27 ao 31 de xullo, é dicir, os días, durante o mes de xullo estou falando. Perfecto. E que temos todos os servicios en activo, tanto préstamo como devolución de libros sin ter que solicitar cita previa. Pois poden comprobar a disponibilidade no catálogo de fondos, que é catálogo-rbgalicia.xunta.gal, pero a engadir que a colección é de libre acceso, que está disponible ao público, que poden vir, que poden mirar os libros e así pois seleccionar o que prefiran. Que hai lectura e consulta en sala, reducíronse os postos, claro, para garantir a distancia interpersonal de 1,5 metros, que tamén poden ler prensa, revistas, distintas publicacións periódicas na hemeroteca, tamén pois reducindo os postos habilitados para garantir a distancia interpersonal, e que a sala infantil e juvenil tamén é de libre acceso, está disponible ao público, poden vir os nenos e nenas e mirar pois todos os libros para seleccionar os que máis interesen. E os uso de equipos informáticos pois tamén está disponible previa solicitude no mostrador de préstamo. E nada máis, poden acercarse polas bibliotecas cando desexen e que serán benvidos. Bueno, hai un gran número de libros moi diversos para diferentes intereses, para diferentes gustos, tanto obras literarias como obras de coñecementos ou CDs ou películas, e que non se esquenzan tampouco dos libros electrónicos, que poden lelos a través de Galicia Lee e de Biblio. Tanto Galicia Lee é unha plataforma de préstamo de obras en formato electrónico da Rede de Bibliotecas Públicas de Galicia, e Biblio é unha plataforma de préstamo de obras en formato electrónico do Ministerio de Cultura. E para acceder a esas dúas plataformas o único que necesitan é ser socios dunha biblioteca pública e xa se lles dá o usuario e a contrasinal e ter un dispositivo compatible, claro, unha tablet ou un ordenador persoal ou un móvil ou así, e poden descargar os libros para lelos ou lectura en línea. Perfectamente, pois como sempre, Mariluz, moitísimas gracias por as recomendacións. Bueno, en estes tempos así que vivimos un tanto inquietantes por la situación esta do COVID-19, creo que quizás unha boa terapia pois unha boa lectura. Pois sí, porque sempre te axuda a evadirte un pouco. Exactamente. Mariluz Corral, moitísimas grazas, hasta a próxima. Gracias a vos. Hasta logo. Chao.